anos. Esta apresentação, relembro, vai ser gravada, portanto, quem não quiser aparecer terá que desligar as suas câmaras. Apresentando então a sessão de hoje, como eu estava a referir, o Lucas está na fase final do seu doutoramento, com um projeto financiado pela FCT. O objetivo desse projeto foi, desde logo, usar uma ferramenta muito importante na monitorização de mamíferos, que é as camera traps, e tinha como, além desse objetivo metodológico, de testar vários procedimentos em ilhas oceânicas, neste caso os Açores, também tinha objetivos teóricos e aplicados na conservação de aves dos Açores, aves marinhas e não só, terrestres também, o impacto, digamos, de predadores nesses organismos, nas aves e também marinhas e terrestres. O Lucas trabalhou também na dinâmica populacional dos ratos e na relação presa-predador entre os ratos e os vários predadores que existem nos Açores, nomeadamente os gatos, as doninhas, etc., para tentar compreender a dinâmica, digamos, dessa relação presa-predador num sistema muito Mariana, simples. can you hear us? Can you nod? Or can... We are hearing, but you have to mute, okay? Okay, we have to do something because we cannot hear you. We can see that you were talking, but we couldn't hear you. Do you hear us? Yes, but it's something on your side, okay? Acho que pode continuar, professor. Ok. Bem, terminando essa breve apresentação, só para dizer que o trabalho que o Lucas desenvolveu implicou uma intensidade de campo muito grande, que vão observar, e uma colaboração com muitos stakeholders locais, nomeadamente serviços dos parques naturais, serviços agrícolas, etc., de forma a poder obter os resultados que ele vai apresentar. Portanto, é um bom exemplo de uma boa relação com os stakeholders também na investigação aplicada, neste caso, à conservação da natureza das aves raras dos Açores. Portanto, dou agora a palavra ao Lucas e espero que gostem da apresentação. Okay. We don't have to... Hola, bom dia. Vou partilhar o ecrã, se calhar, Mariana. Estão a ver o ecrã correctamente? Yes, ok. Ok, pronto. Tá, obrigado, Paulo, pela apresentação. Então, vou dar começo. Depois podem colocar qualquer pergunta ou dúvida, ou, entretanto, podem deter e eu vou respondendo. Pronto, a minha apresentação, como disse o Paulo, vai tratar sobre a aplicação de câmaras de fotoarmadilhagem para o estudo da ecologia e dos impactos das espécies de mamíferos introduzidos em ilhas oceânicas. Esta apresentação tem como 3 blocos principais que irei tratar separadamente. O primeiro bloco trata sobre a aplicação de camera trapping, nomeadamente avaliar a súa efectividade e ver se é unha ferramenta adecuada para estudar especies invasoras, como poden ser algunhas das que eu estudo, que son ratos que son de pequeno tamaño, e aplicar os dados obtidos con esta ferramenta para estudar diferentes componentes das invasores biolóxicas. Un segundo bloco vai estar focado xa nunha parte máis ecolóxica, no cual vanse a mostrar diferentes estudos sobre as interaccións ecolóxicas a través de mamíferos introducidos como predadores, mesopredadores ou presas nativas, e tamén falar un bocadiño dos
mapas de distribución potencial como unha ferramenta interesante tamén para estudar especies invasoras. E xa por último, avaliar ou facer unha avaliación dos impactos na biodiversidade, nomeadamente nas aves mariñas e nas aves terrestres, identificando quais son os predadores, que medidas de xestado poden ser implementadas e, en algúns casos, que variáveis poden influenciar a depredación dos niños. En primeiro lugar, facer unha pequena, de forma moi sucinta, unha pequena introdución sobre as invasións biolóxicas, que son unha das causas máis importantes de perda de biodiversidade a nivel mundial, particularmente nos ecosistemas insulares, porque son moito vulneráveis debido a varios factores como as redes, as tellas tróficas moito simplificadas, os elevados ratios de especies endémicas ou a perda da resposta antipredador das especies nativas. Alén diso, a introdución nomeadamente dos mamíferos dos predadores ten causado a extinción e declinio de moitas especies, nomeadamente vertebrados, en varias illas oceánicas a nivel mundial. E particularmente o gato doméstico e a black rat e a ratasana preta son as especies máis ameazantes para a maior parte das aves mariñas e terrestres en todas as illas do mundo. E estas especies, en xeral, e outras, de mamíferos ten sido introducidas nas illas oceánicas durante a colonización europea. No caso dos Açores, cando os portugueses colonizaron as illas, foron introducidas moitas especies invasoras. No que respeita aos potenciais predadores, foron introducidas 3 especies de roedores, como é o caso do murgaño, a black rat e a norway rat, e varias especies de carnívoros, como 2 especies de mustelídeos, a doniña e o furán, e o gato doméstico. Esta introducción se cree que posiblemente ten levado a desaparexao ou ao declinio populacional de varias especies de aves terrestres ou mariñas nos Açores. A principal estrategia para mitigar o efeito das especies introducidas normalmente é a erradicación, na cual unha especie é removida do ecosistema con a idea de que esta especie non cause un dano. Mas o que acontece a veces é que acontecen efeitos en cadena que son impredecibles ou unexpected. Por exemplo, o efeito máis directo, non é? Que o que se fan os programas de erradicación é que cando eliminas un top predator, a presa, neste caso nativa, é beneficiada desta eliminación. Mais, cando son sistemas máis complexos nos que aparece un predador denominado como mesopredator ou un predador intermedio, podemos ver aquí neste gráfico, poden acontecer outro efeito que se denomina mesopredator release effect. Por exemplo, neste sistema no que temos un superpredator que preda a unha presa nativa e a súa vez tamén preda a un predador intermedio, e este predador intermedio tamén preda a esta presa nativa. O que pode acontecer é que cando nós removemos o superpredator, o mesopredator perde o seu predador principal e aumenta moito o seu tamaño populacional, tendo un impacto final na presa moito maior que no sistema no que estas 3 especies coexisten. Outro dos efeitos moito similar que pode acontecer e que tamén é ás veces frecuente en illas é o competitor release effect, no cual temos 2 especies introducidas que compiten entre sí e a súa vez depredan unha presa nativa. O que pode acontecer é que no momento en que unha das 2 especies, como neste caso a ratasana, é eliminada, o seu principal competidor aumenta moito a súa abundancia, tendo un impacto moito maior na presa nativa, levando a esta presa a un declinio. Outro dos procesos tamén que poden ser derivados da erradicación é o proceso de hiperpredación, se calhar un bocadiño máis abstracto, mas basicamente é cando temos unha presa nativa e un predador introducido que ambos ocupan un mesmo espacio, unha mesma área. O que pode acontecer é que esta presa que é introducida
ten unha maior tolerancia a depredación do que a nativa e provoca unha atracción do depredador a esta zona, provocando irremediablemente un impacto na presa nativa. Mas, no entanto, que tamén pode acontecer é nada. Non pode simplesmente que a erradicación do top predator non envolva un efeito en cascada, porque o top predator está regulado pelos recursos ambientais, pelo clima, por exemplo, pela disponibilidade de agua, pela disponibilidade de refuxios, etc. Entón, non desembocaría este efeito. Por tanto, é un escenario bastante complexo, como están a ver. Entón, xa para comezar, son as cámaras de fotoarmadillaxe unha técnica eficiente para estudar mamíferos introducidos en illas. Entón, aquí o que foi feito foi implementado un estudo no cual foron instaladas 72 estações de fotoarmadillaxe que consisten nunha cámara e nun isco. Isto foi feito na Illa Terceira, e o que obtivemos, o que permiten obter as cámaras é unha serie de índices de abundancia relativa que, aínda que non ou podemos chamarlle tamén índice de actividade ou índice de frecuencia de captura, etc., mas o que permite é, basicamente, comparar a abundancia relativa das diferentes especies que están na illa. E isto en que se pode traducir? Por exemplo, se nós queremos saber a eficiencia desta técnica para capturar todas as especies target, que neste caso eran 8 especies, fixemos simplemente unha curva de acumulación e observamos que un esforzo de amostraxe de aproximadamente 480 días, é dicir, cámaras instaladas durante 470 días no campo, foron colectadas todas as especies con un custo. Este custo foi estimado en base ao ordenado dos traballadores do campo, o material, os iscos, etc., as pillas, baterías, etc. E obtivemos que as cámaras son capaces de capturar todas as especies que era suposto. No entanto, como acontece en todos os estudos, para capturar o 90% das especies é preciso un índice, un sampling effort moito pequeno, e para capturar especies máis raras é preciso incrementar significativamente tanto o custo do estudo como o esforzo de amostraxe. E aquí, baseándonos en 2 estudos que fixeron un análisis bastante interesante, no cual tentaran estimar o mínimo número de días que é necesario para detectar a ausencia nun determinado site utilizando cámaras de fotoarmadillaxe, ainda que isto non sexa exacto, sexa unha estimativa, observamos que temos unha información interesante e que há como tres grupos de especies, unhas especies que son comúnmente capturadas, son as especies que teñen unha abundancias intermedias e unhas especies que son máis elusive. E o que é interesante desto, ou aplicación desto, é que, por exemplo, no meu caso, que estudo colonias de aves mariñas, é moito interesante para mí saber cuántos días é preciso instalar unha cámara nunha colonia para determinar que un predador ou un potencial predador non ten un impacto moito grande nesa especie ou directamente non ten un impacto. Por exemplo, se eu coloco as cámaras durante 10 días, o xa fiz máis de bastantes veces, o que pode acontecer é que as especies máis elusive precisen mesmo máis días para que sexan excluídas como potenciais depredadores. Entón, isto é un resultado bastante interesante e que pode ser aplicado cando se facen estudos, sobre todo, focados a avaliar o impacto dos depredadores nas colonias de aves mariñas. Un bocadiño era falando a raíz daquelas interacções e efectos en cascata derivados da erradicación, vamos a falar un bocado sobre as interacções entre especies introducidas e nativas. Neste artigo en concreto testamos diferentes hipótesis moito simples. Por exemplo, esta é a hipótesis máis directa, na cual, cando o top predator diminúe a súa abundancia, a presa aumenta a súa abundancia. Digamos que era o efeito máis simples, mas aquí temos por aí fora todos os efeitos que xa falamos que vamos a testar. Para este estudo, seleccionamos 2 illas nas quais instalamos 33 estações de fotoarmadillaxe en cada unha delas, 34 na Illa do Pico e 33 na Terceira. Obtivemos os tais falados índices de abundancia relativa e tamén fixemos unha colleita de variáveis de microhabitat, como é o caso de, por exemplo, cobertura de arbustos, cobertura de árbores, cobertura de zonas cultivadas, etc. Unha serie de variáveis de hábitat. E como observamos o sistema de implantación da cámara, neste caso foi horizontalmente ao xao,
e cunha regua que permitiu identificar as especies pelo tamaño ou por características morfolóxicas. Os principais resultados que obtivemos foi que a maior parte, aquí temos as especies, temos as 3 especies de rodents, os mustelidios e o gato, e observamos que a maior parte das hipóteses, ou digamos que influencian na abundancia destas especies, están relacionadas cos food resources. Por exemplo, observamos aquí que unha das principais variables que influencian a abundancia do gato é a abundancia de roedores, a abundancia de ratasanas neste caso, a abundancia de répteis, a abundancia de roedores, é dicir, normalmente os carnívoros están moito relacionados coa abundancia das súas presas. No entanto, nos roedores aparece unha variable interesante que, aínda que a competición non pode ser medida de forma tan simples como isto, sí que de alguma forma soporta un bocadiño esa hipótesis da competición, porque sempre que a abundancia de cualquier especie de roedor sempre está relacionada con a abundancia de das outras 2 especies restantes. E, de facto, esta relación é negativa, que observamos que a abundancia desta especie, da black rat, está negativamente relacionada ca abundancia do Norway rat e do house mouse, e o mesmo acontece cas outras 2 especies. Están relacionadas inversamente a abundancia duma e doutras. E nos carnívoros están relacionadas principalmente ca abundancia das presas. Entón, de forma moito breve, que suxeren estes resultados? Para xa que, como xa falamos, os carnívoros, a abundancia relativa dos carnívoros ou a actividade dos carnívoros está moito influenciada pola abundancia das súas presas, o cual suxere un bottom-up control, unha bottom-up regulation. Os roedores, a abundancia relativa de roedores non está controlada pela abundancia de predadores, sino que neste caso estaría controlada máis, os modelos suxeren, non é? Que a abundancia está controlada principalmente pela presenza ou abundancia relativa de outras especies de roedores e, adicionalmente, un pequeno efecto dos recursos do hábitat. Entón, isto suxere que a introdução de roedores nos Açores non debería desembocar un mesopredator release effect, porque non está regulado pelo autopredator. Naquela fotografía inicial que observamos, vimos que, se non removemos o gato, podía aumentar moito a abundancia de roedores. Neste caso, cos dados deste estudo, suxere que eso non podería acontecer porque son, de alguma forma, indiferentes á depredación, o cual tamén é común noutras illas do mundo. Por tanto, no xeral, que a disponibilidade de recursos no hábitat é o principal factor que controla a abundancia destas especies nos Açores. Por tanto, limitar ou controlar as populações de roedores e limitar o acceso dos roedores a alimento serían 2 estrategias bastante efectivas nos Açores para mitigar os impactos destas especies. Ahora, neste caso, só fixemos un estudo só focado nos roedores, por causa desta coisa da competición que podía ser interesante, e neste caso seleccionamos 3 hábitats diferentes, cun grau de perturbación humana diferente, e seleccionamos 3 áreas de floresta, 3 áreas de pastaxe e 3 áreas urbanas ou 3 áreas agrícolas. En cada uno dos plots nos colocamos 2 estações de fotoarmadillaxe e 25 armadillas. Unha grid de 25 armadillas. O primeiro interesante é que con as cámaras foi posible identificar os roedores, que era unha coisa a priori desafiante. Aquí, por exemplo, observamos unha black rat, que observamos unha Norway rat, aquí uns músculos, un house mouse, e aquí observamos un juvenil de ratasana Norway rat. Por tanto, as cámaras son efectivas para especies tan pequenas como este caso. Comparando as cámaras con as armadillas nos diferentes hábitats, observamos que tanto as cámaras como as armadillas na floresta e na pastaxe máis ou menos capturaron as 2 especies, isto é, o mus musculus e o black rat. Mas nas áreas urbanas aconteceu unha coisa, e é que as cámaras detectaron as 3 especies e as armadillas só detectaron o murgaño. Para xa que esta especie nova, que é o Norway rat, só apareza nas áreas urbanas,
é normal porque é o hábitat adecuado desta especie, por tanto non faría moito sentido, ou podería até facer, mas se fora moito próximo das áreas urbanas, que a Norway-Rat aparecera nestes outros habitats. Mais o interesante é que as armadillas só capturaron murgaños. E isto está en consonancia con outros estudos que dicen máis ou menos a mesma coisa. E é que, de alguma forma, as ratasanas teñen certo medo de entrar nas armadillas, non sei se é porque há unha abundancia moito grande de alimento nestas zonas e non teñen esa necesidade de ir polo isco dentro da armadilla. As cámaras tamén permiten obter índices ou ter información sobre os padróns de actividade diaria. E neste caso observamos os diferentes padróns de actividade diaria e observamos que nas áreas florestais as ratasanas teñen moita abundancia durante as horas da noite, máis ou menos igual que nas zonas de pastaxe, e o murgaño aparece como menos abundante durante o día. Mas nas áreas urbanas, cando aparece esta especie que é o Norway-Rat, observamos que a abundancia da ratasana diminúe drásticamente, pese a que mantén a mesma actividade na noite, diminúe moito a abundancia, pelo que pode ser novamente un indicio de que estas dúas especies competen entre sí, e esta especie é máis eficiente na competición neste hábitat concreto, e parece que o mus musculus é beneficiado desta competición entre estas dúas especies porque a súa abundancia aumentou significativamente en relación aos outros dois hábitats. Bueno, aquí un bocado, estos son un bocado os mesmos resultados, mas só aplicados aquí, nos que novamente volvemos a observar que a abundancia de Black Rat está negativamente relacionada coa abundancia de Norway-Rat e viceversa. Por tanto, isto volta a suportar un bocadiño esta hipótesis de e novamente os predators non voltan a ser os predators non voltan a ser significativos, por tanto parece que novamente as ratasanas os roedores non son influenciados pola abundancia dos predadores e si pela presencia de outras especies de roedores. Outra ferramenta interesante para o estudo de especies invasoras son os Species Distribution Modeling, como neste caso, vamos a aplicalos para o estudo dos mustelidios, dos carnívoros que xa falamos anteriormente. Para facer isto, nos comparamos, digamos, dois grupos de modelos, uns modelos utilizando variables topográficas, climáticas, paisaxísticas e asociadas a perturbación humana, nos Azores e en Europa. Isto que quere dizer? Quere dizer que unha parte dos rexistros só foran utilizados empleando especies récords de mustelidios colectados nos Azores e outros foron mustelidios colectados na área nativa que é Europa. Digamos que fixemos unha comparación dun modelo introducido con un modelo nativo. É dizer, que acontece se eu apaño unha doniña da terceira e a introduzo noutra illa dos Azores, e que acontece se eu apaño unha doniña na súa área nativa, por exemplo, no centro de Europa, e a introduzo nos Azores. Entón, fixemos esta comparación entre estes dois modelos. O que observamos é que os modelos introducidos, principalmente as variables climáticas, foran as máis importantes ou explicar a distribución potencial destas especies, e nos modelos nativos foron diferentes grupos de variables que explicaron a distribución potencial destas especies. Observando os modelos xa de distribución, observamos que os modelos nativos son moito máis, o azul é maior idoneidade de hábitat e o verde é menor idoneidade de hábitat. Por tanto, observamos que os modelos nativos mostran modelos un bocado máis amplos dos que estes que son como máis a distribución é máis restricta. No caso da doniña está principalmente asociada ás zonas costeiras de moitas illas, e no caso do furao observamos que estes modelos novamente, os modelos nativos son un bocado máis amplos, a distribución é máis ampla, e neste caso observamos que, aínda que a especie tamén aparece en algunhas zonas costeiras de algunhas illas, tamén aparece nas zonas interiores, a diferencia da doniña. Isto pode ser explicado, ou simplemente ser coincidencia, mas posiblemente sexa pelo facto de que a doniña é unha especie, un depredador especialista de roedores,
e o furao é un depredador especialista de lagomorfos, non? De coellos e lebres. Pelo que nos Açores a distribución do coello é prácticamente esta, é basicamente unha distribución nas zonas baixas, nas pastaxes baixas e de intermedia altitude, e a do niña, principalmente, que gosta dos redores, estes son máis abundantes nas zonas baixas da illa. Os principais resultados, así de forma moito simples e de forma aplicada, é que os dois tipos de modelos mostran diferentes amplitudes nos modelos na distribución potencial e diferentes variáveis importantes que influencian estes modelos. Por tanto, isto quere dizer que a veces é difícil interpretar os modelos de distribución de hábitat porque son moito sensíveis os rexistros que introduces, si de facto, porque asumen se asumimos unha teoría de conservación de nicho, efectivamente, cando introducimos unha doniña do continente nos Açores, se o nicho é conservado, pronto, temos este modelo. Mais, cando se a teoría de conservación de nicho non se cumple, é dizer, cando unha especie introducida nunha área, posiblemente é unha especie moito adaptável, as características non son comparáveis ca súa área nativa e, por tanto, está nunha fase de desequilibrio, o cual xeraría modelos diferentes, como é neste caso. Outro resultado interesante é que algunhas das illas, por exemplo, no caso da Doniña, como a Illa da Graciosa, ou estas dúas illas das Flores e o Corvo, nas que esta especie non existe, estas illas mostran unha alta idoneidade de hábitat. Por tanto, potencialmente é un perigo que as doniñas sexan introducidas nestas illas, porque a priori serían unhas illas bastante boas para que esta especie prolifere. E por último, dado que estas especies, a distribución potencial destas especies, ás veces é a mesma distribución que o coincide ca existencia de colonias de aves mariñas, estas dúas especies potencialmente poden ser predadores de aves mariñas, dado que existe un overlapping entre as áreas de maior probabilidade de ocorrencia de predadores e as áreas de nidificación de aves mariñas. E xa para acabar, falar un bocadiño dos impactos destas especies nas aves nativas. No primeiro lugar vamos a falar do impacto nos garallaos. Foi feito un estudo na Illa Terceira durante 4 anos instalando un número variável de estacións de camera traps en varias colonias e adicionalmente fixemos unha experiencia con niños artificiais nunha delas. A aplicación das cámaras é máis ou menos sempre a mesma, é colocar a cámara nun stick e apuntando para o niño. Para sorpresa de todos, as principais especies depredadoras son o gato e a ratasana, que foron detectadas predando ovos, principalmente, e tamén chicks, mas outras especies nativas, neste caso, como é o caso da gaivota patia amarela, tamén foi detectada predando ovos desta especie. Aquí existiría un conflicto, porque un dos predadores desta especie mariña é nativo, por tanto, as medidas de controlo ou de erradicación ou de mitigación dos impactos entrarían un bocado en conflicto no que respeita da conservación da gaivota, porque se eliminamos a gaivota estamos eliminando unha especie nativa para favorecer outra, por tanto, aí é unha situación un bocado máis complexa. E aquí temos algúns exemplos dos impactos. Aquí unha ratasana con ovo na boca, aquí temos a gaivota predando por acaso un niño artificial, aquí observamos un adulto no niño e aquí está a ratasana segundos antes de ser depredado, e aquí observamos un gato frente tamén a uns ovos de garallao. No entanto, outros impactos que moitas veces son máis difíciles de identificar, como é o caso da perturbación dos niños. Por exemplo, é moito frecuente ver, por exemplo, caens nas zonas de nidificación, o que provoca a perturbación destas especies, o cual provoca o abandono dos niños, ou a existencia de pescadores que pode provocar a destruición dos niños porque eles son pisados. No entanto, un dos problemas, unha limitación das cámaras de fotoarmadillaxe e posiblemente de cualquier estudo, de cualquier técnica neste tipo de aves,
é que existe certa aleatoriedade na depredación, porque as colonias teñen moitos niños, tes un número limitado de cámaras, entón, por exemplo, o que aconteceu aquí foi que o primeiro ano foron instaladas 6 cámaras e 3 foran depredadas, o cual parece que é unha depredación moito elevada, e o ano seguinte foran instaladas 54 cámaras e só foran depredados 2 niños, o cual pode ser, aparece que é unha depredación moito pequena, mas de facto, se vas ver o suceso reproductor ao fin do ano, observas que é similar entre anos. Mas, por tanto, é bastante complicado iso e habería que favorecer estudos que instalasen cámaras lá durante todo o período reproductor das aves para ter un manosao máis certo. Outro exemplo que utilizamos foi o caso do cagarro. Foi feito tamén un estudo instalando 15 cámaras antes da época de reproducción e depois para comparar se existían diferencias na abundancia dos depredadores nas diferentes etapas, e non foi observado iso, na verdade. Tamén este estudo foi moito preliminar e ainda non foi analizado, pronto está a ser, mas de forma moito preliminar se observaron que non há prácticamente diferencia nos dois períodos, por tanto os predadores lá están. Sí que se observou concretamente neste estudo, o cual está en contra do outro mesmo que estou a analizar agora coa mesma especie, mas que se observa que nas áreas que están afastadas das colonias, as colonias que están afastadas das áreas onde há moita populación humana, o suceso reproductivo é maior e viceversa. Isto pode ser debido a que os depredadores de alguma forma mostran certa dependencia dos núcleos humanos, ben sexa pela existencia de lixo ou de refuxo, de alimento, etc. Mais, de facto, un dos predadores que foi detectado durante este estudo foi a donina, que non foi depredado ao niño, mas de facto foi detectada entrando nos niños. Un dos predadores máis frecuentes nos niños é o gato, que principalmente é depredador dos chicks, e a ratasana tamén, que no último estudo que fiz con cagarros depredou aproximadamente o 25%, só ratasanas o 25% dos niños estudados, e principalmente ovos. E ora, utilizando un exemplo como un ave terrestre, foi feito tamén un estudo comparando dúas illas, neste caso dúas illas con un tamaño similar, mas con diferente densidade de populación humana. Foi feito ao mesmo de sempre, foron instaladas cámaras durante un número de días, foron recollidas variables de microhabitat e foron obtidos índices de abundancia relativa das diferentes especies. As cámaras foron instaladas mesmo nas árbores para ver o contuído dos niños. E o que se observou foi principalmente que as illas, a illa menos populada por persoas, tivo unha menor abundancia de mamíferos introducidos e a illa máis populada tivo unha maior abundancia. No pico, que foi a illa menos populada, tivo menos porcentaxe de niños depredados e os depredadores foron principalmente ratasanas, e na illa máis populada os niños depredados foron lixeramente superiores, foi o 30% dos niños, e os predadores tamén incluíron ratasanas e gatos. Un bocado observando, neste caso, as variables que influenciaron a depredación, a principal variable ou a variable que aparece en todos os modelos é unha que nos calculamos, que é a Adult Attendance Index, que é unha variable que basicamente reflexa a presenza do adulto no niño, e demostrou que cuanto máis tempo o adulto está no niño, os niños que son depredados por ratasana normalmente non son depredados se o adulto está lá. Por exemplo, aquí 3 exemplos, observamos que aquí está o adulto, non sei se observáis moito ben, aquí está o adulto e aquí é unha ratasana, neste caso aquí está o adulto e aquí é unha ratasana, e o mesmo aquí está o adulto e aquí é unha ratasana. Normalmente, o que acontecería acá é que se o adulto non estivera no niño ou ele voara, o que podería acontecer sería que este niño fose depredado, e o que de facto acontece e o que se observa nas imaxes. Por tanto, isto é unha variable da que
os xestores de fauna non teñen control, porque é unha variável puramente biolóxica, mas que tamén é interesante. E outras das variáveis que influenciaron isto foron, evidentemente, a disponibilidade de recursos alternativos perto dos niños, ou a propia, novamente, a densidade humana perto das áreas de nidificación desta especie. E xa como conclusións xerais un bocado da palestra, xa para rematar, que xa acho que xa estou no limite, a principal causa de perda no suceso reproductor das aves nos Azores é a nest predation, principalmente debido a black rats e gatos. No entanto, outros potenciais predadores poden envolver norway rat, murgaño ou mustelidios, particularmente a doniña, xa que está as áreas de distribución solapan perfectamente como as áreas de nidificación das aves mariñas. Os factores e os procesos que influencian tanto a abundancia como os impactos das especies introducidas non sempre son fáceis de interpretar e poden variar moito entre diferentes especies e rexións, e deberíamos, a hora de facer xestao das especies introducidas ou de aplicar medidas de xestao, ten de ser tido en conta que pode acontecer potenciais efeitos en cascata derivados destas interacções entre múltiples especies nativas e introducidas, e isto pode provocar resultados impredecibles e non desexados. E, por último, as cámaras de fotoarmadillaxe demostraron ser unha técnica fiável, eficiente e relativamente barata para estudar as diferentes componentes das invasores biolóxicas. Moito obrigado pela vosa atención. Se tes alguma dúbida... Podes deixar de partilhar ou assim? Okay. Deixo de partilhar? Sim. Ok. Muito obrigado, Lucas, pela apresentação, e gostaria agora de perguntar se alguma das pessoas que estão aqui a assistir gostaria de realizar alguma pergunta ao Lucas. Entretanto, quando ninguém se inspira, aproveito para perguntar ao Lucas se a consequência desses seus trabalhos já sabes de algumas medidas, quer dos governos, quer da parte da construção, quer da parte da agricultura, se alguém já trabalhar em alguma das medidas para resolver, mitigar esses problemas, principalmente das aves marinhas, o que é que se está a fazer concretamente? Sí, para xa o máis directamente aplicado é cando algunhas especies son identificadas como depredadores nunha colonia concreta. Estas especies son o goberno vai lá e tenta remover estas especies de lá. Por exemplo, vai no 2014, acho, ou 2016, un gato deu cabo mesmo de toda unha colonia de garallaos nas 4 ribeiras, un só individuo. Entón isto foi observado a través das cámaras e depois o goberno foi lá colocar armadillas para apañar o gato. No entanto, desafortunadamente, esta colonia foi abandonada, mas o goberno para xa está aplicando medidas moito relacionadas con isto, e tamén o goberno continúa ahora a facer monitoraxoes, a monitorizar as colonias utilizando cámaras, e iso permite ir alterando. Por exemplo, no caso das gaivotas, eles están sobre todo a investir nesa parte utilizando as cámaras, ou, por exemplo, no caso dos roedores, un roedor tamén eles detectaron con cámaras que foi introducido nunha colonia, neste caso no Illo das Contendas, e eles, mediante as cámaras, observaron este individuo e o eliminaron, o sea, o apañaron lá como armadilla, e entón, concretamente cas aves mariñas, eles están a facer eso derivado, así, un bocado deste traballo e deste resultado.
Nos servizos agrícolas, por acaso, sí que, pronto, non é exactamente derivado desta presentación, mas eu tamén coloquei lá cámaras para avaliar o impacto dos mamíferos, concretamente, mas de todas as especies que eu apañara lá cas cámaras, nas viñas, non é? Para ver se alén dun impacto na fauna tamén tiña un impacto na agricultura, e se observou nun estudo de 3 anos que as especies, para xa, as especies de mamíferos non teñen un impacto prácticamente ningún, nomeadamente a única especie que podría ter un impacto son roedores, as únicas especies, que teñen un impacto moito baixo, e sobre todo tiña un problema no caso do pombo, que eles achaban que o pombo, que é unha subespecie endémica cá nos Açores, eles achaban que tiña un impacto moito grande na viña consumindo moitas uvas. Mas ao final deste estudo se demostrou que non, que o pombo tiña un impacto moito baixo e eles, basicamente, pois deixaron de dar permisos de abate para esta especie porque realmente non tiña un impacto. Así que, basicamente, non sei se contestei a túa pregunta, Paulo, mas esas son un bocado as aplicacións a ter. Tem aqui uma pergunta também no chat que diz parabéns pelo teu trabalho. Como é que foi feita a identificação das espécies? Foi realizada por pessoas ou por inteligência artificial? Que tipo de modelo foi utilizado para calcular a abundância? Ok, obrigado pela pregunta. Sí, a identificación das especies foi feita por persoas. Eu estive un bocado a brincar con programas de identificación automáticos, mas desafortunadamente na miña experiencia non ten corrido moito ben porque há moitas especies que son difíciles de identificar, nomeadamente os roedores, porque ás veces unha cauda se consigue identificar que há lá un roedor, mas non sabes ainda que non se sepa esa especie, xa obtes alguma información, e se callar o que acontece nestes casos é que alguma destes softwares pode acontecer que non identifique eso como unha especie. Entón, eu faço a identificación manualmente, observando as imaxes, o cual leva bastante tempo. E foron calculados moitos, as abundancia normalmente é calculada a partir dun índice de captura fotográfica, mas depende moito do estudo, fiz de diferentes formas, mas normalmente, dado que todas as especies teñen a mesma probabilidade de ser fotografadas, e dependendo que depende un bocado do estudo, mas no xeral, eu costumo utilizar que unha especie, digamos que só conto un rexistro dunha especie se esa especie aparece nun intervalo determinado. Por exemplo, se eu teño 1000 fotografías de ratasanas durante unha noite e non consigo identificar se son diferentes individuos, eu depende do obxectivo do estudo en concreto, podo considerar que só há unha ratasana por hora, que é a mesma que está sempre lá, ou podo considerar que só há unha ratasana por día, é dicir, só teño un rexistro por día. Por tanto, depende moito do estudo, tamén foi feito nos estudos os que a cámara, como observamos lá nas imaxens, era colocada virada po xao, é moito máis fácil identificar os individuos. Por tanto, aí normalmente a abundancia é máis fácil de identificar. Mas no estudo, por exemplo, dos pombos, sí que utilicei un rango de horas para identificar a abundancia, porque há moitos individuos que están a volta do isco a comer durante moitas horas e entón tes a certeza de que é o mesmo individuo que está lá a comer. Entón, mas inevitablemente sempre vas ter estas limitacións cando utilizas as cámaras, non é? Non sei se respondí a túa pregunta, Joana, ou non. Ok. Mais alguém? Mais alguma questão? Ok, parece não haver questões. Mais... Eu tinha gostava de fazer uma. Diga, Miguel. Para começar, boa tarde. E a minha pergunta era: será que havia alguma maneira de conseguir condicionar as interações entre os vários predadores para reduzir a predação sobre as presas? A ver, na realidade, eso vai depender un bocado do local. Neste caso,
eu aquí ca miña experiencia nos Azores, que só fui estudos cá, para xa o que acontecería se eliminas, por exemplo, as ratasanas, só as ratasanas, é que vas ter quase con certeza un impacto moito maior dos gatos ou dos carnívoros no xeral nas especies que cá nativas, non é? Entón, por tanto, só eliminar ratasanas sería negativo. Se eliminas os gatos, que é o máis fácil, ou, por exemplo, non tes de eliminar os gatos, podes facer campañas de esterilização e nunha xeração xa non tes tanto problema con estas especies, ou limitar o acceso dos gatos á rúa nas áreas nas que há colonias perto, etc. Mas facer é posible facer xerir todas as especies ao mesmo tempo, mas requeriría bastantes estudos deste xénero. Nos Azores isto pode ser un bon punto de partida para comezar, mas implicaría bastante unha xestao bastante unha logística bastante ben fundamentada, tentando articular entre o goberno e entre os servizos agrícolas e incluso entre as propias persoas, porque o facto, por exemplo, de non esterilizar os animais, de abandonar os animais, que normalmente son gatos, ou, por exemplo, de colocar o lixo na rúa, ou deitar lixo na mata, ou, por exemplo, as persoas que traballan con gado, deixar lá arrasado sempre a disponibilidade de algúns dos ratos, etc. É dicir, é un problema bastante complexo no que eliminar todas as especies simultaneamente sería moito complicado. Eu apostaría primeiro por non facer tantos programas de erradicação, porque, por exemplo, aquí se facen moitos programas de erradicação non estandardizados, utilizando veneno, as persoas apañan veneno, deitan veneno lá na horta ou na súa casa, mas non estandardizado, non sabes a efectividade, non sabes se ten un impacto positivo, negativo, ou se até pode ser positivo para as especies introducidas, porque podes eliminar o potencial competidor, por exemplo, das ratasanas, podes eliminar o Norway rat, e entón terías un problema ou de migração das pastaxes para as zonas urbanas de black rats, ou, é dicir, é unha coisa bastante complexa, mas que, de facto, debería ser moito ben articulada entre as diferentes componentes da sociedade en xeral. Mas sí, podería ser feito, e dado que o impacto acá nos Azores, normalmente, pela miña experiencia, é dun 30% de perdas no suceso reproductor en varias especies, sí que debería ser feita alguma coisa, mas eu comezaría, de facto, por estas coisas que non implican erradicação e implica un bocado máis concienciação pública, porque a maior parte iso dos impactos son debidos a aos gatos que son abandonados ou o lixo que está depositado por aí que atrae ratos, etc. Non sei se respondí a túa cuestión ou tes alguma máis. Não, está respondido. Obrigado. Okay, obrigado pela pergunta. Professor? Ok, então não havendo mais perguntas, queria agradecer a todos a presença neste evento, que, de certo modo, mostrou ser muito útil, porque tivemos aqui alguma discussão sobre temáticas metodológicas e que poderão ser eventualmente pensadas para futuras experiências que o Lucas venha a realizar aqui nos Açores. E terminaríamos então esta sessão agradecendo mais uma vez a todos a vossa presença. Não sei se a Mariana poderá deixar de gravar agora, ou se já terminou a gravação.